Moi boas a todos e a todas. Nesta ocasión, imos falar de circuitos eléctricos conectados en paralelo. Como fai xa bastante tempo que vimos os conceptos máis básicos de electricidade que traballamos os circuitos en serie, antes vou proceder a facer un pequeno repaso dos contidos que xa vimos. En primeiro lugar, lembrade que a lei de Ohm relaciona a voltaxe, a intensidade e a resistencia, de xeito que a voltaxe igual a intensidade pola resistencia. Se despexamos calquera destas magnitudes, temos que a intensidade é a voltaxe entre a resistencia ou que a resistencia é a voltaxe entre a intensidade. Un circuito sinxelo sempre imos ter un xerador. Este é o elemento que proporciona enerxía ás cargas eléctricas e que fai esa separación de cargas que vai causar que logo circulen polo circuito. Como decíamos os primeiros días, prácticamente sempre son os electróns os que circulan, entón van circular en realidade dende o polo negativo cara ao polo positivo, inda que por convenio a intensidade se debuxa sempre dende o positivo cara ao negativo. Isto simboliza unha pila, pero o xerador pode ser un alternador, un panel solar, unha batería, calquera elemento que produza pois esa enerxía eléctrica. Cando temos unha diferencia potencial, unha voltaxe xerada por un xerador, aplícase aos extremos, seguindo os cables, dos elementos que tenemos conectados. Neste caso só temos unha resistencia, entón aquí aplicar a lei de Ohm é moi sinxelo. Se V son 10 voltios e a resistencia son 100 ohmios, a diferencia de potencial de tensión que hai aquí son 10 voltios, porque está conectado directamente aos extremos da resistencia. Entón o cálculo sinxelo, vindo aquí, a intensidade será V entre R, 10 entre 100, 0,1 amperios. Veíamos tamén que un xeito de conectar distintos elementos, por exemplo resistencias, e conectalos en serie. Neste caso, cada elemento está un a continuación do outro, e só hai un único camiño para as cargas eléctricas, que van vir por aquí, ten que atravesar esta resistencia, despois esta e despois esta, para poder volver pois a nosa pila. Isto fai que cada unha destas resistencias aumenta a dificultade do paso das cargas eléctricas. Se só estivera esta resistencia, é máis fácil para as cargas circular que cando poñemos esta e esta. Neste caso, as resistencias veíamos que se sumaban. E neste exemplo, pois a resistencia total será 2 máis 3 máis 5, 10 ohmios. Unha resistencia total de 10 ohmios. Entón, a intensidade total van ser esos 10 voltios entre estos 10 ohmios. 1 amperio vai ser o que circule por este circuito. E a intensidade é a mesma en todo o circuito. Despois tamén podemos calcular como se reparten estos 10 voltios nestas tres resistencias, porque os 10 voltios están aplicados dende este punto ata este punto. Aplícanse ao grupo das tres resistencias, pero vanse ir perdendo ou caendo pouco a pouco nas tres. En función do seu valor, vai haber unha máis voltaxe nunhas que noutras. Podémoslo calcular, porque unha vez sabemos cal é a intensidade total que calculamos coa resistencia total, aquí a temos, podemos aplicar a lei de Ohm en cada unha destas resistencias. Entón, como esta resistencia de 2 ohmios se pasa 1 amperio, a voltaxe vai ser 2 por 1, 2 voltios. Aquí vai ser 3 por 1, 3 voltios, e aquí 5 por 1 amperio, 5 voltios. 5 máis 3 máis 2, 10, e corresponde co que temos na pila. Entón sabemos que está ben. A suma das tres voltaxes ten que ser a total. Imos ver agora como son os circuitos en paralelo. Nun circuito en paralelo, aquí temos dúas bombillas en paralelo. Cada unha das bombillas ou cada un dos elementos forma un camiño distinto
para que pase a corrente. Entón, de toda a corrente que sae da pila vai chegar aquí e vai se dividir nunha que vai poder circular por aquí e noutra que vai circular por aquí. Cando chega de novo a este punto, únense de novo. Entón, a corrente total que sae da pila é a mesma que volve, pero por cada rama do circuito en paralelo vai haber unha corrente máis pequena que vai ser unha parte desa corrente total. Aquí podemos ver nunha animación o mesmo circuito, pois as cargas eléctricas saen, divídense en dúas partes e volvense a unir. Aquí temos a corrente total, que é a suma, neste caso, da corrente 1, que pode ir pola bombilla 1, e da corrente que vai pola bombilla 2. Lembrad que non se gastan cargas, entón todo o que sae ten que volver a entrar. Co cal, a corrente total vai ser igual a corrente por 1 máis a corrente por 2. Aquí vemos outras maneiras de representar circuitos en paralelo. Son as maneiras máis comuns, pois que teñan os varios elementos todos de xeito paralelo cuns extremos unidos nun lado e no outro lado, ou así formando esta especie de rectángulo onde todos estes puntos, como non hai nada no medio, están conectados á mesma voltaxe. E o mesmo ocorre con isto hasta aquí. Imaginadevos que isto son 10 voltios. Por exemplo, 0 aquí abaixo e 10 aquí arriba. Entón, todos estes puntos teñen 10 voltios, porque no cable supoñémolo ideal e non perdemos nada, e todos os puntos de abaixo teñen 0 voltios. Entón, dende aquí ata aquí hai 10 ata 0, 10 voltios. Dende aquí tamén hai 10 voltios. E de aquí a aquí tamén hai 10 voltios. O contrario que pasaba nos circuitos en serie, que en cada unha había unha parte da voltaxe que daba a pila. Ben, entón, o primeiro que sabemos é eso, que a voltaxe total que aplicamos ao circuito aplícase en cada un dos elementos. Entón, a voltaxe total é a mesma aquí, que aquí, que aquí. Son os 10 voltios, 10 voltios, 10 voltios, 10 voltios. Tamén sabemos que, como todas as cargas que saen teñen que volver, pois que a intensidade total vai ser a suma das intensidades que circulen por todos os elementos que teñamos en paralelo. E 1, e 2, e 3, se os sumamos, teñenos que dar aí total. Despois, o último que sabemos é como calcular a resistencia equivalente dun circuito en paralelo. Neste caso, a resistencia ten que ser máis pequena que se só houbera unha resistencia, porque se só temos esta resistencia, todos os electróns teñen que pasar por aquí e vailles costar pasar, por así dicirlo. Pero se agora lle poñemos outro camiño, pois van ter máis facilidade, van pasar máis cargas cada segundo, porque unhas van pasar por aquí e outras van pasar por aquí. E se ponemos outra, pois as máis fácil todavía. Entón, a resistencia equivalente sempre vai ser máis pequena que as resistencias que temos. E a forma de calculalo é esta fórmula que temos aquí. Podemos ver no último recuadro a fórmula para calcular a resistencia total, onde 1 entre a R total vai ser igual a 1 entre R1 máis 1 entre R2 máis 1 entre R3, etc. Se houbera máis resistencias, pois seguiríamos engadíndoas aí. Imos ver algún exemplo de como calculalas. Por exemplo, neste exercicio temos unha pila de 5 voltios e 3 resistencias en paralelo, unha de 10 ohmios, outra de 5 ohmios e outra de 15 ohmios. Entón, imos ter unha intensidade total que sae da pila, unha intensidade 1 que circula por R1, unha intensidade 2 que circula por R2 e unha intensidade 3 que circula por R3. A primeira forma que temos de resolver este circuito, calcular a intensidade total, vai ser calcular a resistencia total ou equivalente destas tres, para logo poder aplicar a lei de Ohm como se só tiveramos unha resistencia. Como dicíamos, para calcular a resistencia total é 1 entre R total igual a 1 entre 10 máis 1 entre 5 máis 1 entre 15. Como se fan estas sumas? Pois temos que ter denominador común. Temos que conseguir o mesmo denominador. Neste caso, o mínimo común múltiplo é 30. Conseguimos 30 se multiplicamos 10 por 3, entón aquí teremos que poñer
tamén multiplicarlo por 3. Tenemos que poñer 3 entre 30 para conseguir 30 aquí, 5 por 6, entón 6 entre 30, aquí é multiplicar por 2 arriba e abaixo, 2 entre 30. Aí o temos, 3 entre 30 máis 6 entre 30 máis 2 entre 30. Lembrade que non se pode sumar directamente. Unha vez temos denominador común, sí que podemos sumar os numeradores. En este caso temos 3 máis 6 máis 2, 11. Vale, 11 entre 30. Pero isto non é a resistencia total. Moito ollo, porque este é un dos erros máis comuns. Calcular isto coa calculadora e poñer, pois, neste caso, 0 con 200 e algo ohmios. Está mal, porque lembrade que isto é 1 entre R total. Temos que despexar R total, ou, neste caso, darlle a volta as 2. Entón, a R total vai ser 30 entre 11. E calculando, aquí sí que temos 2,73 ohmios. Isto sí que é correcto. Unha vez sabemos R total, podemos aplicar a lei de Ohm. 5 entre R, temos I total. Temos total de 5 entre 2,73, 1,83 amperios. Ben, poderíamos facelo de outra maneira. Como sabemos que a voltaxe de 5 voltios aplicas aquí, e aplicas aquí, que hai 5 voltios en todas as resistencias, en lugar de calcular a resistencia total e a intensidade total, vamos calcular as intensidades en cada unha das resistencias, aplicando directamente a lei de Ohm, porque coñecemos a resistencia e a voltaxe. Entón calculamos I1, que sería 5 entre 10, I2, 5 entre 5, e I3, 5 entre 15. Sumamos as tres e temos a intensidade total. Entón, I1, 5 entre 10 ohmios, 0,5 amperios. I2, 5 entre 5 e 1 amperio. E I3, 5 entre 15, 0,33 amperios. Se as sumamos, pois, temos 1,83 amperios, que se nos lembramos era o mesmo resultado que tiñamos no exercicio anterior. Que pasa? Que así non calculamos a resistencia equivalente.